A escolarización, claro, non foi universal, nin se pode dicir que fora de moita xente. San Martín Pinario podía ter naquela altura en torno a 100 frades, Santo Domingo a los menos, San Francisco, etc. Pero o proceso de escolarización supuxo un golpe psicológico e tamén a perda da capacidade de obtención de recursos que proceden de todo Galicia que viñan a desembocar aos grandes mosteiros de Compostela. Hai que pensar que San Martín Pinario, na práctica, recollía recursos de casi todo o territorio galego. Tiña 20 tantos prioratos, entre como sucursais, que distribuídas por todo o territorio, entregaban unha parte dos seus excedentes ao capítulo de San Martín Pinario, e logo este, unha parte tamén a propia Orde Xeral, a Congregación de San Benito, en Valladolid, de San Benito, situada en Valladolid. Quero dicir con isto que a escolarización e a reforma da Igrexa, co que supuxo de desamortización a venta de moitos dos bens, non só bens físicos, patrimoniais, bens urbanos ou rurais, sino tamén dereitos, por exemplo, o décimo, a primicia, ou o propio voto de Santiago, contribuíu a descender o nivel, podemos decir, de ingresos e de riqueza que Santiago de Compostela tiña naquela altura. Por tanto, as medidas da desamortización e da reforma da Igrexa para Santiago foron bastante decisivas. Non foi Santiago o único caso, porque isto sucedeu en toda España. Non foi unha desamortización universal, como podemos ver mesmo na actualidade, onde hai ainda o propio casco urbano unha presencia moi significativa desde o punto de vista patrimonial de titulares eclesiásticos na desamortización de importantes espacios urbanos. Algúns porque nos perderon, poñamos San Pai. Outros porque recuperaron, poñamos San Martín Pinario, ou poñamos San Agustín, ou poñamos San Francisco. E outros non se recuperaron, pero están, foron objeto dun pleito bastante oneroso, como Santo Domingo. Entonces, por unha vía ou por outra, o peso da Igrexa desde o punto de vista patrimonial recuperouse, pero naquela altura, foi perdido por ela. Recuperou posteriormente por razóns que non veñen ao caso. E finalmente, este huracán das revoluciones tivo tamén unhas consecuencias simbólicas e reais importantes desde o punto de vista político-administrativo. Porque Santiago pasou de ser caput galaequia a non ser nin capital de provincia. Na España do século XIX houve varios intentos varias tentativas de distribución territorial de España. Ten un debate que foi bastante intenso naquela altura, comezou en 1808 e acabou en 1833. En 1833 o ministro Javier de Burgos asinou un decreto que declaraba a división territorial de España en 49 provincias. Estas provincias foron determinadas e diseñadas por unhas sucesivas comisións, entre as que estuveron as dous importantes compostelanos, por outra parte, entre eles un que foi retorno da Universidade de Santiago un tempo, durante o bienio, durante a década ominosa de Fernando VII, chamado Lamas Pardo, e creo que na miña reitoría temos hasta un retrato dele. Era inteligente. Non estou dicindo nada malo dele. Pero era moi carristón. Este homem foi o que un dos que intervenceu na definición destas provincias. A levanta das provincias, que empezara xa na época napoleónica, chegou-se no 33 cunha solución de compromiso entre historicista e napoleónica. É dicir, non facemos as provincias de acordo cos criterios históricos como viñan sendo hasta naquela altura. É dicir, que suprimimos algunhas, por exemplo, o Toro ou outras máis, pero tampouco facemos tal unha rasa como Francia, que todos os departamentos casi todos son iguais. Se teñen a mesma extensión, que nun día se pode ir desde a casa de calquer cidadán ou a comuna, e que en tres días se pode ir desde a comuna a capital do distrito, andando. Por tanto, é un criterio bastante funcional. En España, ese criterio non se seguiu. Hai provincias, había e hai provincias moi pequenas, provincias moi grandes. Guipúzcoa e Badajoz non teñen nada que ver. Desde aquí en Galicia,
Pontevedra con Lugo también es muy distinta, etc. Salvando todo esto, la división provincial dejó fuera de choque a Santiago de Compostela. Este era un elemento importante. Hubo durante el siglo XIX una idea una especie de sebastianismo compostelano, de que podría volver alguna vez, no sé si caminando desde el mar, por mover la barca pétrea o apóstolo, también podía ir en un barco por los mar arriba a quinta provincia, así como el quinto imperio que imaginaba Fernando Pessoa, que vería con el río Tajo, llegaría hasta Lisboa, que salvaría a Portugal, lo propio, en fin, la incuria en la que estaba, también lo miraron en la quinta provincia y poder Pessoa a Santiago. No llegó nunca. Algunos pensaron que podía llegar, pero nunca llegó. Por ejemplo, un dos apóstoles que antes falei, don Antonio Montero Leos, nas pinturas que mandou facer na súa casa de Lorizán, aparecen as catro provincias e aparece tamén Santiago de Compostela. É un pequeno triunfo, un pequeniño triunfo simbólico da quinta provincia ali naquilo vitral que hai en Lorizán, que casi pasa desapercibido por outra parte, respecto ao que estamos falando. Pero, salvado isto, Santiago de Compostela quedou sin ser capital de provincia. E esta capitalidade foi importante porque, en xeral, na España do século XIX, as cidades que máis crecemento experimentaban, salvo alguna excepción, foron justamente as capitales de provincia. Foron as capitales de provincia onde se concentrou o máximo esforzo para a súa propia, o seu propio desenvolvimento. De modo que non lle faltaba razón en a que fose un pouco despectiva a imaxe a Fernández Sánchez e a Freire Barreiro cando falaban de que Santiago de Compostela padecera el huracán das revoluciones. Este huracán das revoluciones deixou a cidade nunha situación de capitación administrativa, perda institucional desde o punto de vista económico por efecto da reforma da Igreja, da desamortización e da desconstrucción, e incluso con algún perigo de non ter a propia universidade ou de poder manter no futuro, dado que entrou dentro da política de centralización administrativa e incluso de desamortización que afectou a propia universidade. Porque a universidade, na actualidade, decimos que goza de autonomía. Sí, é unha forma de falar. Pero realmente, a autonomía era anterior a 1245, ou 1254, cando tiña, como todos poden ver, por exemplo, a cidade, eran unhas casas que son de la universidad. Tenía fincas, tenía propiedades que arrendaba, tenía ingresos que pagaba por otra parte, no me extraño, por ser profesores y a ser vedentes. Pero vivía, como diríamos, con términos del antiguo régimen, vivía de sobre sí. Vivía de sobre sí. Esto también se ve afectado a partir de la revolución liberal de primeira mitad do século XIX. A cidade, non obstante, permanecendo nunha situación de estancamento, unha poboación que non mudou apenas desde o século XVIII até o mediado do século XIX, que, por tanto, quedou un pouco, podemos dicir, adormecida. Experimentou unha certa renovación desde os anos 40 en diante, até os anos 60, 70, como dixen antes, gracias sobre todo á chegada á cidade e a súa implantación era de alguns novos líderes sociais e económicos que comenzaron a transformar a estrutura da cidade de Compostela, non dunha forma revolucionaria ou moi decisiva, pero sí importante. A chegada destes novos líderes sociais e económicos podíamos distinguila basicamente a dúas orixes en que hai máis, unha de vasco franceses, outra de cameranos. Tanto os vascos franceses como os cameranos comezan a chegar a Compostela, como a moitas outras lugares da península, desde os anos 10, 20, produto dos cambios que ten lugar en Orixe. Os cameranos, en fin, chamaban de cameranos a todos aqueles que nacidos en Ortigosa, de Cameros, en Torrecilla en Cameros, toda a serra de Cameros, que reflicten unha serie de familias que estaban vinculadas o comercio da lá,